O Concello de Boiro presentou as actividades culturais para esta fin de semana no municipio. Contarase con teatro, presentacións literarias ou actuacións infantis para os máis cativos. As restriccións sanitarias por mor da COVID-19 fan que o foro este alimitado, polo que haberá que reservar para poder acceder. Numerosas actividades literarias, culturais e infantis chegan a Boiro esta fin de semana. Darán comezo o Benres na Casa da Cultura Boirense con Carabela, de Galeatro, a xoito da tarde, unha representación teatral destinada a público infantil e familiar. A capacidade será limitada e a reserva de entradas será o mesmo día do espectáculo, a partir das 4.30 na Casa da Cultura. Tamén haberá unha presentación literaria este Benres, o a xoito media no local Niña Verde, Presentación do Premio Torrente Ballester 2019, o libro O Paraíso dos Inocentes, de Antón Ribeiro Coelho. Haberá tamén unha actuación da Escola de Ballet pliés de Boiro. A capacidade será limitada e a reserva de entradas pode facerse no enderezo reservacultura.boiro.gal. Xa o sábado 31 de outubro a presentación literaria de Héctor Cajaraville, lugar a Casa da Cultura de Boiro. Unha presentación que pertence á actividade dentro da Programación Cultural das Letras Galegas 2020 que organiza o Departamento de Cultura e a Asociación Cultural Barbantia. A reserva de entrada xa se pode realizar en pastor.barbantia.es Tamén haberá a outra presentación literaria a de Aurora Marco na Casa da Cultura 6 4 este sábado os anos que marcaron a biografía de Carballo Calero, o libro Foula Ronsel, Tamén estará a capacidade limitada e a reserva de entradas tamén se realizará no enderezo pastora.barbantia.es Para finalizar dúas actuacións infantís, os monifates o sábado 31 a 7 na Casa da Cultura e Xil Barbeira, este sábado 31 tamén a 8 menos cuarto na Casa da Cultura. Esta última, unha actuación dentro da Programación Cultural das Letras Galegas 2020, que organiza tamén o Departamento de Cultura. A capacidade será limitada e a reserva de entradas xa se pode realizar. Rematamos co primeiro bloco informativo. Damos paso agora aos deportes.